Bueno, eu non vou a dicir que me dé a pereza porque non é certo falar outra vez de ENCE neste pleno, non? Pero xa na anterior moción que se debatiu se dixeron moitas cousas e, por tanto, vou intentar ser moito máis breve do que fun, cousa que seguramente todos vostedes me van a agradecer, e aclarar cal é a postura do Partido Socialista, do Grupo Municipal Socialista. Pero quería empezar por unha frase que dixo ora o señor Revenga e que ven sendo moi repetida por todos os que se opoñen a que se cumpla a lei, non? E é a frase de este non é el momento. Con este non é el momento levamos así como 30 anos, porque nunca é el momento. Sempre hai unha excusa, sempre hai algo que impide porque non é el momento. Home, tampouco debía ser o momento no ano 2009, que estábamos pasando unha crisis importante, e o señor Feijóo no seu programa electoral levaba ao traslado. E era unha crisis considerable, unha crisis probablemente de un nivel como non se coñecera hasta entón. E agora sempre se recurre ao mismo. Este non é o momento. E cando vai a ser o momento? Cando vamos a falar do tema? No ano 2073? No ano 2173? No ano 2373? Pois eu creo que non. Eu creo que merecemos máis respeto, señor Revenga. Os cidadáns de Pontevedra merecen moito máis respeto. Os cidadáns de Pontevedra tiveron que aguantar que, aínda que non era o momento, no ano 58, un goberno fascista nos colocase eso aí. E non era o momento, pero nos lo colocaron aí. Desgraciadamente nos lo colocaron aí. E contaminou. E non era o momento de contaminar, pero contaminou aí durante moito tempo, e fixo o que quixo, e non era o momento. E chegou o ano 2018 e tampouco era o momento, porque resulta que non tiveron tempo desde que compraron a empresa no 2001 hasta 2018 a planificar algo que xa sabían. Algo que xa sabían, porque cando a compraron por un precio miserable, sabendo que tiñan que amortizar unha inversión no ano 2018, e non foi el momento, No ano 2013, cando se cambiou a lei de costas, non estábamos nós no goberno. Lembre usted a historia, cando se cambiou a lei de costas, pero non vou entrar en debates con vostede. Infórmese un pouco mellor, pero nunca é o momento. Ese é el mantra de todo o mundo. Non é el momento. Si se va ENCE de aí, isto se hunde. O sea, nos desaparecemos por el desagüe de la historia. Pois non, mire, non é así. E por eso, xunto con esta proposta que trouxemos antes de rexeitar a violencia e rexeitar a quenes a consinten, evidentemente, nós facemos outra proposta. Unha proposta para gañar o futuro da nosa cidade, o futuro dos nosos fillos e dos nosos netos, de todos os cidadáns. Unha proposta para manter os postos de traballo ao mesmo tempo que somos capaces de recuperar algo que é noso, que é Lourizán. Así de sencillo. Nós queremos ser axentes de diálogo. E por iso propoñemos que todas as administracións con competencias se senten ao redor dunha mesa, xunto cos representantes da empresa e cos representantes dos traballadores. E falen, e dialoguen cun obxectivo claro, que a actividade industrial se ten que ir de Lourizán, pero pode permanecer na nosa comarca. Que se faga de un diálogo sinceiro, poñendo sobre a mesa todos os aspectos que se teñan que poñer, sen ameazas, sen coaccións, sen insultos, traballando de verdade para manter os postos de traballo, que é o que nos preocupa, polo menos a nós, os socialistas, nos preocupan moito. Isto tampouco é unha ocurrencia nova, Isto non é unha ocurrencia nova. Xa fai máis de 2 anos que os socialistas de Pontevedra nos fomos a Madrid e fomos quen de conseguir un compromiso do Goberno do Estado de sentarse a falar sobre o traslado de ENCE. Así o dixemos e así o propuxemos fai máis de 2 anos. Pero todos os que agora están falando de sentarse a falar rexeitaron a proposta. Eu non vou lembrar as palabras que nos dedicaron dende a empresa ou dende a propia Xunta de Galicia, porque así non avanzaríamos, evidentemente. Pero a realidade e a historia están aí, pódense leer, están escritas. Nós xa propuxemos. Isto fai 2 anos e medio.
Afortunadamente, esa posición negativa variou, e aínda que xa perdemos casi 3 anos, benvidos sexan todos ao sentido común. Os socialistas estamos orgullosos dese traballo que fixemos e podemos afirmar que temos o compromiso aos máximos niveis do Goberno de que se dialogará para buscar solucións, que non vai a ser un paripé por parte do Goberno do Estado. O Goberno do Estado, estará á altura das circunstancias e esperamos o mesmo do Goberno da Xunta e da empresa. Por certo, un Goberno da Xunta que ten as competencias en materia de política industrial e política medioambiental. Nós sabemos que eso non vai a ser fácil, que non vai a ser cousa dunha semana, nin de 5 minutos, como di un conselleiro demasiado expresivo, vamos a decirlo así para non faltarlle o respeto a nadie, non? Isto non vai a ser tan fácil, non? Vamos a topar resistencias, vamos a topar momentos complicados, como ocurre en todas as negociacións. Pero estamos convencidos de que ese é o camiño. Estamos convencidos de que hai solución e hai que intentalo. Ence non pode seguir en Lourizán. E temos a posibilidade de manter os nosos postos de traballo na nosa comarca. E temos que estudialo e temos que rompernos os corros buscando unha alternativa que sexa viable. A empresa parece ser que dixo que estaba disposta a sentarse a negociar. Esperemos que a empresa se sente a negociar con afán de buscar acordos, non para cumplir un trámite. Si todos actuamos de boa fe, estou seguro de que vai haber solucións e de que no ano 2033 ou antes, se é posible, Ence se irá dai e poderemos recuperar o que é noso, o que é de todos. O que xa, desgraciadamente, moitos non van a poder ver, a pesar de que loitaron por eso moitos anos. Pero recuperalo para nós, porque é noso, non para uns ocupas, como están neste momento. Por lo tanto, esperemos que esa mesa frutifique, que esa mesa dea frutos, e por os socialistas, desde logo, non vai a quedar. Hai que intentalo. Moitas gracias. Gracias, señor Fernández. Señor Domínguez.